Miñas donas, meus señores, eu pasei por Pedrafita. Este chamase Antonio, podedes dicir Sarita. Podedes dicir Sarita, aínda que es un pouco asusta, mellor chamarlle Sara porque a ela non lle gusta. É porque a mí non me gusta, e a cousa non é mala, non me chame de Sarita porque eu son algo alta. Porque ela é algo alta, e iso é un bo intento, o que ela ten moi alto aí tamén é o talento. E tamén é o talento, e a cousa aquí se queda, non digas se son moi alto que está ali o Louzarela. Está aí o Louzarela, e a cousa xa non para, e que co grande brindeiro Sara ninguén se compara. Antonio non se compara. Estou eu algo lenta, eu aprendín na súa casa cando andou co Louzarela. E non andas moi atenta, e a Sara xa se apura, se queres inspiración. Deronnos literatura. Deronnos literatura, e a cousa xa se fía. Deronnos literatura, ai do que máis sabía. Ai do que máis sabía, que con esto ben aprenda. Isto é unha institución, unha verdadeira lenda. Unha verdadeira lenda, e a cousa xa se pasa. Xa che dixen, ai Antonio, eu estiven na súa casa. Estiveches na súa casa, algo para ti lembrar, pero sei que cos teus brindos non lle puidestes gañar. E non lle puiden gañar, estate ti moi atente, eu non lle puiden gañar, non lle gaño a esta xente. Non lle gañas a esta xente, mais iso é algo honroso, ti a eles non lles das gañado porque son moi talentosos. Porque son moi talentosos, e a cousa xa se empaña, a ver si se animan algo, a ver se nos acompañan. A ver se nos acompañan, que eu creo que son moi bons, e toda esta xente de Brindo sabe moito máis ca nós. Sabe, vouche dicir unha cousa, sabe moito máis ca nós, porque non só sabemos hai dos brindos do brollón. Hai dos brindos do brollón, que eu xa me caio da pola, e o único que che sei é que se facían nas bodas. E facíanse nas bodas, e a cousa non me pilla, porque ali polo brollón aí pedían e rosquillas. E pedían e rosquillas, facíano a boa hora, no brollón había dous, os de dentro e os de fora. Os de dentro e os de fora, e o asunto non é malo, uns eran uns cotillas, outros estaban convidados. Outros estaban convidados, era algo especial, os brindos eran algo positivo, mais a veces iban mal. Mais a veces iban mal, e agora non te ataco, se os brindos iban mal porque non había tabaco. Porque non había tabaco, ocurreseme de repente, pedían tabaco, rosquillas e tamén algo de aguardente. Tamén algo de aguardente, e comigo non te metas, os brindeiros que querían era aí andar nas festas. Era aí andar nas festas... Era aí andar nas festas, e ian aí a brindar, tiñan que facerlle brindos os que ian a casar. Os que ian a casar, e vouche dicir a ti, amigo, que me contaron eran brindos pro padrín. Eran brindos pro padrín, eso é un gran logro, pois igual aquí facíanlle brindos tamén o sogro. Facían brindos o sogro, e a cousa non ten peles, vamos deixar de facer o tonto e hai que nos conten eles. Vale, bo día a todos e a todas, nos, bueno, como foi?
Non sei se o merecemos, ainda non nos puxemos no tema, porque claro, nos vimos dende a Pobra do Brollón e non sabemos o que facían os brindeiros na Pobra do Brollón, un pouco na zona máis baixa do Courel, máis pegado casi a Ourense, pero non sabemos o que se facía aquí, e dixéronos que aquí era algo distinto. Entón, nos queríamos saber e que nos contarades un pouco que sabedes vos dos brindos. Porque, claro, si, a nos dixeronos o das bodas e todo eso. Pouco tarde, non me digan que non, o primeiro que... Vai ganando, non. Non me digan que non, tuve que bailar un tango con Mercedes Pío. Bravo, bravo, bravo. Había unha volta e o padre da novia chamábase Gaspar. O meu papá brindaba, pero brindaba nas bodas, nas matanzas, nas malleras. Sí. E sempre se me acorda este brindo. E as mulleres pois no velo, e as mulleres pois no velo, querido da miña vida, que salia Gaspar do xarelo. Porque era o padre da novia. Claro. Pois, entón... Brindaban entonces, pois o da dentro tiraban este tabaco, pois brindaban o novio, brindaban o pedrín, Sí. e despois se líase fora, estaba a xente fora, naqueles tempos se líase a madriña e a novia cunha cesta de Galletas, de cortetos de que fiamos unhas roscas, Sí. cortetos de, bueno, das roscas aquelas, que era de pan, untabas con mel ou con huevo así por riba. E a cada un pois dábase un truco daquelo, e viño e o pedrín e o novio, pois detrás dando o tabaco. Sí. Estaban moi ben as bodas daquela, Claro. nas casas. Sí, sí. Porque deixaron de facerse os brindos Cando cando... agora, no, bueno, nos restaurantes eu xa non iso, pero entonces decíanse nas casas. Claro. Si era moi feita, só a primeira no cotía no cacha da novia, e o segundo na do novio. El había unha música, Sí. todo moi ben. E dixo antes que tamén se brindaba nas mallas e nas... Tamén eran matanzas, Sí. sí. Eso, por exemplo, no Brollón non nos lo contaron, dixéronos que solo nas bodas. Nas bodas. Sí. Sí, pasaban as matanzas todas as noites, teña unha boda cenaria de... Pois vivías, estabas en, bueno, hasta o día que se iba para outra casa de matanzas, eso era o caso. Claro. Nos estábamos toda a noite de fuera. Olvidai-vos do varado. É para as eleicións que ven e salir a diputado. Bravo, Ben. bravo. E nas matanzas tamén se facía de que había brindeiros de dentro e de fora ou eso era só para as... Non, eso era dentro da casa onde estaba a matar. Ah, Vale. Porque a nos... Facías o baile con tocadiscos e con eso, Sí. e pasabas o bueno. A mañá ibas a matar tal. Eu perguntei no Zé Maria, que parou que nem botar no morrer. Esta velha que pôr poço. Esta sabe. Sabe. Que eu creo que sí. Que a nos contaremos unha historia. Era chiquitiña, voces, e o primeiro que lle dou a todos as boas noites. Bravo. ben. Esa mulher, como quando están xogando, conocelles na mirada que me estaban esperando. E a parte canta moi ben. Sí. Sí, que canta Mellor que a min, seguro. Mellor disfrazado, e non me digan que non, tuve el lleveila dun tango, me ca Mercedes Pío. É como me encontro tan lejos, en pasar varios caminos, voy a mandar un mensaje a todos os meus vecinos. É así. Que pasou, Jaime? Quero que estéis tranquilos, e olvidai o guardado, que para excelencia os perven e sería diputado. Tamén era da peli esta. Jaime, ti de que te acordas? Eso ben reflejado no libro ese. Sí. Sí, Ribeiro, sí, íbamos mirando.
e non sei como nin cuando, e tamén lle dou as gracias aos que me están empojando. Eu todos son brais, mira que a partir desta fecha son un compañero máis. E non o tomen a broma, que ainda onte fui no Porto, tiño que ser o pareixo de María de Alfonso. Pois agótase mo tempo, aunque parece mentira, doinlles un millón de gracias e tamén a despedida. Esa. E non vai a despedida, e vou seguir eu falando, porque temos aí agora que seguirvos escoitando. Pois a nos contáronos alá unha historia que non sabemos se foi verdade ou mentira, pero que a mí me gusta moito porque organizaron unha boda e dentro tiñan un brindeiro e esperaban e fora non aparecía ninguén. Xa unha boda haberá 40 anos ou así, e non aparecía, e un dos que estaba dentro dixo: non vos preocupar, saio eu. E saiu. Empezou a meterse co padriño, e a dicir que o padriño que era un agarrado, que non daba nada, que o padriño non sei que, que o padriño non sei canto, e aí non lle contestaba ninguén de dentro. Entón, claro, el fixo un par de coplas, ninguén saía, e foi alá e chamou e dixo: a ver, que vos pasa? E dixeronlle que o padriño es tú, que te estás metendo contigo, quen te vai contestar? El estaba tan acostumbrado a meterse co padriño que el saiu para fora e co padriño se meteu, e o padriño era il. Muy bien. Si antes cantábamos tamén as nubes cando salíamos das casas. Sí, yo. Despídete, niña hermosa, de la casa de tus padres. Será la última vez que bellas solteras sales. Xa bastante que le tiñamos, Claro. e houbera que ainda pudiamos máis. Sí. Porque nas vosas... Igualmente era moi diferente vides agora. Claro. Aí, por exemplo, 70 anos, era moi diferente, moi de todo. Sí. É que daquela había xente nos sitios, e hoxe non. Entonces, por moito que se queira, nada, Claro. que non é nada. Xa. Antes en cada casa, bueno, cando eran matanzas, cando era todo, eso era, bueno, acabar e empezar con ese e unir total hasta outro día con outro. Pero agora non é. Xa. Os pueblos aí que acaban casi todos. Bueno, pero ahora está volvendo xente aos pueblos, dicen. Antes nos pueblos había moita Muita xente nas moita casas. juventud. Claro. E había, no pueblo da parroquia todos, en todos antes se facía a festa. E antes de haber os feixes e todo, pois os rapaces e rapazas de cada pueblo, pois onde se festexaba a festa, pois aí íbamos todos andando en grupo, Sí. pasábamos a noite, viñamos o día, e viñamos o día, quitábamos a roupa aquela e a traballar, a mallar, Claro. non tiñamos que facer o día. Xa. E a noite pasábamos de perto. Porque os brindos e eso eran da xente nova, da xente joven, non? Non, pero o día de festa non se brindaba o que días nas matanzas normais non quere. Claro. Facíase, celebrábase de noite, pero da festa non. Claro. E nas matanzas facías o mesmo que nas bodas de que ti brindabas para que che deran algo ou era simplemente brindar por facer Non, festa? era aturar uns aos outros de... Ajá. O casamento se comigo, depois eu contestaba, e depois había outro, contestaba o outro e así. Claro. Vale. Pasábase Miguel. Sí. Bueno, nós facémolo regular, pero pasámolo ben tamén. Tamén. Porque había moita mocedade, Claro. estábamos todos ben. Naquela había moita xente, entonces cando non era un, era outro. Porque había moito, non? E agora que? Que agora a mitad non hai, xa está. Xa. Os pueblos, entonces, claro, agora non nacen. E os velhos todos que ir morrendo.
Xa. E agora como nas festas mesmo, xa perdeu de se facer, como desapareceu a festa dos pueblos, a xente dos pueblos, pois que moitos pueblos xa non se fai festa. Claro. E a xente des que deran vir os coches, pois xa non estaba unida como antes que íbamos todos nos grupos, cada un que tiña coche, igual iban dos ou tres no coche, e outro no outro, xa non había aquel grupo como había antes. Como mío. Claro. E antes os do pueblo viñamos todos juntos, había solamente un dun pueblo para ese lado, que había un camiño, pois viñamos hasta ese camiño, e uns escolíamos por este camiño e os outros do outro pueblo por outro. Claro. E así, lo pasábamos moi ben. Entendo entón que brindaba todo o mundo. Cando había matanzas e tal, todo o mundo se apuntaba ou había xente que era a brindeira só brindaba a ela? Non, había algúns que non brindaban, pero había outros que, bueno, Todos non sabían brindar. Todos non sabían. Non sabía. Había bastantes, pero había todos os seres sempre que, nada. que o facían ben, ya. Pero chamábase loia, Loia. non Aí. brinde. Claro, aquí chamábase loia. Claro. Porque improvisaban así de, como agora facer vos. Sí. Contestaba un o que, Non creo. E sempre usabades a mesma canción? Ou había varias? Había varias. non, cambiábase de, Cambiadas, Sí. Había porque moitas. cambiábase. ali no Brollón a que usamos como é? Deixas que estou recordando a que usamos no Brollón, pareceme que o ritmo era o desta canción. O ritmo desta canción e a cousa xa se sale. Como vedes, meus señores, teño máis interiorizade. Madre mía, que día teño. Non tomei café. E cantaron, no Brollón tamén cantaronnos outra, que era así tamén máis, parecía casi como un romance, que iban como unha así moi lenta, moi de contar contos. Sí. Pois... A nós tamén nos teñen contado que, bueno, que os brindos nas bodas se facían, pois, para facer a gracia e tal, pero que de vez en cando algún conflicto polo que se dicía nos brindos había. Aquí eso pasaba tamén. Pero había brindes daquelas que... Sí? Por exemplo, non nos deixes así, que... Coa botella de cerveza, que se le quitaba el tapón, se lo va a la fortaleza. Como as ovejas de Martul. Sí, era... Nesta mesa hai che bon ul... Sí, voulles dicir unha cousa, nesta mesa hai moi bon ul, xa se chegan pola curva as ovellas de Martul. E pareceralle tan mal o pai das que lle estaban chamando ovellas que seica salira cunha pistola e todo. Eso foi o que nos contaron aló, que había así... algúns que salían regular. Efectivamente. Pois sí. Pois nos vamos, ás veces vamos aos coles tamén a explicarlles como se fan os brindos e hai aí algún pequeno que eu creo que valía así pa Ribeira de Louzarela algún pequeno que coñezo que brinda moi ben. Como padre deste rapaz non brinda, non saliu ninguna televisión. Non. Non, eu a el coñecino, pero non coñecín a ninguén que cantara. Brindaba moi ben. Sí. Das a veces brindan de que Enda, sen queredes vendo, e pois non van poñer a tele. Quando poñer para cubrir. Sí. Os homens brindaron todas partes. No, pero xa Me ha dado esa chorra y a mí me ha dado la vida. Están los tiempos muy malos para mantener familia. Verdad. Sí.
Pois podemos facer algún xogo, se queredes, e cantamos nós un pouco. Se queredes. Sí. Pois... Pois... Que vos parece se facemos unha historia así improvisada e vos tedes nos que dicir, para que vexades que é improvisada de verdad. Vos tedes nos que dicir un personaje, o que queirades, pode ser de verdad, pode ser de mentira, o que queirades. Un obxecto para que use ese personaje e unha cousa que queredes que lle pase. Entón, que personaje queredes que saia na nosa historia? Cando estaba Rajoy na tele era máis fácil, porque sempre dicían Rajoy. Quen vos apetece que saia na nosa historia, no noso conto? Non lle fagades nin caso ás cámaras, que impoñen moito, pero... A ver, Antonio. Un personaxe? Sí. Home, xa dixeron antes, unha persoa que sai pola televisión moito agora Zapatero, a verdad? Bueno, pues nada, vamos contar unha historia con Zapatero. Antonio complica as cousas. Vale, fainos falta un obxecto para que use Zapatero. Sí, un objeto. Para que use... Zapatero vai ser o protagonista da historia. Vale. E que objeto queremos que teña Zapatero no principio da historia? Igual o deixa polo camiño. Unha cousa, pois non sei, un bastón, un periódico... Bueno, un bastón, cando vamos maiores necesitamos. Como? O bastón. O bastón. Cando somos maiores, para ir caminar necesitamos o bastón. Vale, pois entón vai ser unha historia de Zapatero no futuro cun bastón. Vale, perfecto. E que lle pode pasar nesta historia? Que lle pode pasar? Imos contar a Zapatero na nosa... Imos contar unha historia con Zapatero de protagonista. Que lle descubran a verdade. Que lle descubran a verdade, perfecto. Vale. Comezamos? Sí, empezas... Comezo eu. Por aí chega Zapatero, que che anda algo louco. Chega aí con un bastón porque coxea un pouco. Porque coxea un pouco, e vou dar aquí un do. Esta historia que vos conto xa é Zapatero maior. Xa é Zapatero maior, e o señor está vendado, e dentro de moitos anos máis sigue investigado. Mais sigue investigado, digo vos de corazón, Zapatero está sufrindo un rollo de corrupción. Un rollo de corrupción, quen diría esa idade, mais nós nesta historia descubriremos a verdade. Descubrimos a verdade, e digo si non, toda a verdade está oculta, ai no seu querido bastón. E no querido bastón, dígolo de agora en pouco, porque el nese bastón agochado tiña un oco. Agochado tiña un oco, e a cousa non é mala, soubemos aí a verdade o día que lle sacou a tapa. E que lle sacou a tapa, isto que calquera o vexa, sen tapón perdía forza ou igual que unha cervexa. É igual que unha cervexa, e o asunto non é parco, resulta que no bastón levaba ocultos cartos. Levaba ocultos cartos, el non pedía axuda, levaba de moitas empresas ata de os de Plus Ultra.
E sei ca dos de Plus Ultra, e a cousa tenche tela, ai os cartos do bastón viñanlle de Venezuela. Viñanlle de Venezuela, que che son cousas moi pillas, con eses cartos montou ata empresas para as fillas. Ata empresas para as fillas, e a historia xa remata. Saberemos algún día se a verdade xa nos mata. Se a verdade xa nos mata, nos estamos un pouco fartos, a verdade creo que era que lle gustan moito os cartos. Que lle gustan moito os cartos, e o asunto é bendito, que lle gustan moito os cartos e meteuse a político. E meteuse a político, e isto eu o repito, ese señor ama os cartos, máis amar non é delito. Mais amar non é delito, e a cousa non é mala. Antonio, escoita un momento que a historia xa remata. Que a historia xa remata, máis escoítame ti a min, isto será no futuro o que lle diga o xuiz. O que lle digo o xuiz, e o asunto é casposo, Antonio só sabe calar si llo manda o galloso. Pois direiche unha cousa, direiche antes de parar, mencionaches o galloso, así que eu calo xa. Punto. Vale. E que che parece se agora facemos os brindos coa Ailá? Vale. Vale? Porque así tamén eles poden cantar con nós. Vale. Pero vamos preguntar os nomes. E vamos facer brindos cos vosos nomes. Que vos parece? Sí? Probamos a ver que sale. Vale. Pois esta é unha melodía que tamén nos cantaron por aí e que no medio di Ailá. Entón, por exemplo, tedesnos que responder coa Ailá. Entón eu digo, vou vos dicir unha cousa. Ailá. Esta cousa é sinxela. Canto eu agora o brindo. Ailá. Porque me chaman brindeira. Ai la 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 la, ai la la la, ai la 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 la, ai la la la. Pois agora que xa canto, Ailá. vou dicir neste mate que me toca facer brindos. Ailá. Hai un brindo para Jaime, ai la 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 la, ai la la la, ai la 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 la, ai la la la. Entón, tedesnos que dicir os vosos nomes. Carmen. E direi eu unha cousa, Ailá. por se logo me entra fame, que me invite a comer Ailá. aquí a amiga Carmen. Ai la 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 la, ai la la la, ai la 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 la, ai la la la. Que máis se quere presentar? Ou presentar a outro? Tamén. Vidal. Pois a cousa é sinxela. Ailá. E tampouco está mal, porque ali temos sentado Ailá. o que máis sabe Vidal. Ai la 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 la, ai la la la, ai la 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 la, ai la la la. Eu chamome Pura. E tamén está ao fondo, Ai la. muller de alta cultura, que sabe la tantos brindos, Ai la. o seu nome é Pura. Ai la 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 la, ai la la la, ai la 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 la, ai la la la. Ese non nos din máis nomes. Ai la. A cousa
agora non para, porque temos ali atrás Ai la, ela sai ca chama Laura. Ai la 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 la, ai la la la, ai la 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 la, ai la la la. Juan. Ui, temos moitos seguidos. Pois agora eu comezo Ai la, a cousa é ir andando, porque facemos un brindo ai la, para que cante Alejandro. Ai la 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 la, ai la la la, ai la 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 la, ai la la la. Perdón, un hombre deste. Manuel Villasol. Xa o tres na pota. Eu ia escampar o coto do oído. Pois hai que berrar máis, Antonio. e falarei eu máis alto. Ai la, E así me escoitarán dende o principio ao final, ai la. onde se senta o Juan. La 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 la, ai la la la, ai la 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 la, ai la la la. Juan ten 92 anos, ai la, e vou agora dar do, porque un home dos de antes, Ai la, o Manuel de Villasol. Ai la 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 la, ai la la la, ai la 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 la, ai la la la. vouche dicir unha cousa, Ai la, porque te estás despistando. O que ten 92 ai la, era o amigo Alejandro. Ai la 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 la, ai la la la, ai la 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 la, ai la la la. non me digas, ai Antonio, Ai la, que eu agora non fío. Xa sabes ti, compañeiro, ai la, tamén son dura de oído. Ai la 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 la, ai la la la, ai la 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 la, ai la la la. non che é cousa de oído, Ai la, esto é cousa de vista. Mira para ali para Juan. ai la, É obvio non pasa dos 30. La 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 la, ai la la la, ai la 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 la, ai la la la. obvio non pasa dos 30, Ai la, e a cousa non é mala. Obvio non pasa dos 30, ai la, ai como as túas entradas. Ai la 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 la, ai la la la, ai la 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 la, ai la la la. xa me menciona o pelo. Ai la, Eu voume poñer de loito. Dicime a miña nai ai la, que isto é porque penso moito. La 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 la, ai la la la, ai la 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 la, ai la la la. se che menciono o pelo, Ai la, non é pa que esteas de loito, é pa que o teñas presente, ai la, porque non che dura moito. Ai la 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 la, ai la la la, ai la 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 la, ai la la la. pois razón, Sara, non falta. Ai la, É que ninguén o diría con estas grandes entradas. ai la, Calquer día son saídas. La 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 la, ai la la la, ai la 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 la, ai la la la. non me meto máis contigo, Ai la, no fondo es un home. A ver se nos di a xente ai la, algún que outro nome. Ai la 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 la, ai la la la, ai la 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 la, ai la la la. Que eu deixo entendo pouco, porque eu traballei baixo da terra, a 1000 metros. a 1000 metros. Sí. É de que traballaba? A mina, de electricista, pero era unha mina que había aí, aí arriba, non me sonou.
No. As minas de Rubiales, non vos sonan. Pois foi moi importante, que era unha das mellores que había en España. Sí, E aí quedou moito material, sí. pero como xeron o que non debían facer, anduveron dous picando, a ver que eran os primeiros, e despois nada, chegar aí e cerrar todo e a tomar por saco. Cando estaba no mellor aí. Xa. Pero bueno, ahora, pero eso deixara moito, pero todo así ao rededor, e despois o que había aí, porque aí veña todos os días a sacar material, bueno, para levar logo a preparar, e salía ben, levabas bastante ben. Non houve, no tempo que estivemos, algún se mancou, pero dicir así tal, naide. Non houve naide que estuvera mal. Bueno, falleceu aí un sí, pero non foi eso, había un buraco grande que se vía ben, que estuveran aí facendo que o iban tapar, pasou por encima, pero era recién posto e marchou abaixo, aquel sí que a tomar por saco, porque estaba a 0 metros. Se miñas eran moi ricas, e pagaban moito. Sí. Era bastante. Mira que ela di que pagaba moito, pero el que traballou ali di bastante ben. Bueno, pois moitos foron traballar e fixeron moito dinheiro. Pero hai que valer. Eu tiña un irmão que era contratista de obras. Entonces pensou, era moi traballador, e ve que ainda vive gracias a Dios. É de Rubiales, ou sea, irmão meu de Villaverde, pero agora vive en Rubiales. E dixo, pois vamos ir á mina, ganaron moito, que casaron, se empezaban de novo. Entón, os fines de semana traballo na albañilería. E deixou unha caldeira baixa. E dixo, todo o tempo me fui pouco para seguir. Xa que me pagaron un millón por día porque eu non duraba aí unha semana. Collí un medo e dixo, xirón libre. Seguiu na albañilería, era contratista de obras, iso tamén fique ben. Daquela habría de feito logo o buraco, pois... Hai que valer, todo hai que valer. 20 ou 30 metros. Pero deses os que era ao final, cando cerrou, eran 1000, xa me contarás. Xa. E baixar aí, bueno, Non baixaba. dixo todo o tempo que foi pouco para seguir. Porque tiña que ir onde o tal da electricista, onde me chamaran, claro. Pero bueno, eso xa pasou, pero non sei, eu teño aquí... E a miña cuñada traballou non moito dinheiro, pero non comedor é outra cousa. Pero para deixar a mina, dicía meu irmão hai que valer, pero eu non valho. Claro. Aunque me pagaran o día que me pagaran, eu non valho. Para deixar ele. Se todo o tempo me fui pouco preso. A primeira vez, bueno, xa levaba aí uns días traballando, poucos. Entonces, faltou un de min que levaba aí pouco tempo e que tiña que baixar abaixo. Eu nunca me metera en nada deso, abaixo en nada, non? Bueno, no, meteste aquí, se te van a baixar na chisme, como le chamaban, e tal. Bueno, baixei, e arregleino, pero cando salín arriba, digo, eu aquí, non máis, pero con todo, despois iba para onde estaban os esos, para que me deran para ir para a casa. Pero cando iba chegando, dixen, é plan de bom, se non teño tirando a ningún lado, teño que botar aquí uns días a ver cuánto gano, podo ir a outro lado. E daquela foron 28 anos. Bueno. Entonces, estas aldeias non habían de ganar unha peseta. No, A xente que quería era ganar. Tamén Había moita xente daquela. debía que andar por abaixo, había andar por tal, pero estaba bastante preparado. O sea, eso demostrou que normalmente morren a piques. E aí, bueno, morto un, pero marchou el, tiña que haber mirado. Pero bueno,
e despois ser buis, que son carros, pouco. Pero eso se acabou. Se queréis ir un día vela, non a vais ver, eu levo vos aí andera, pero xa non hai nada. O Juan moito che traballa, Ai lá, esto cho digo sen danos. Ía pra votar uns días, ai lá, votou 28 anos. ai lá, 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 ai lá, lá, ai la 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 la, ai la la la. E a pura tiña un irmão, ai lá, mais ela ali non repite, porque sei que foi un día, ai lá, pero el era máis de superficie. Ai la la la, ai la la la, ai la la la, ai la la la. que era máis de superficie. Ai la. É a cousa como é, que para andar aí na mina, Ai la. Antonio hai que valer. Ai la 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 la, ai la la la, ai la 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 la, ai la la la. Pois sí que hai que valer, Ai la, non é un quiero e non puedo. E se me baixan a min, ai la, xuro que morro de medo. Ai la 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 la, ai la la la, ai la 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 la, ai la la la. xura que morre de medo. Ai la. É a cousa como é, e despois non lle dá medo Ai la. enseñar no cole inglés. Ai la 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 la, ai la la la, ai la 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 la, ai la la la. Pois a min non me dá medo, Ai la, neso hai tiatinas. E teño un par de alumnos ai la, que se os mandaba pra mina. Ai la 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 la, ai la la la, ai la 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 la, ai la la la. e ti os mandabas pa mina. Ai la. E digo e non repito, para que os mandas a mina. Ai la. A mina ti que che fixo. Ai la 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 la, ai la la la, ai la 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 la, ai la la la. Pois aí ti tes razón, Ai la, que mentra medo nas peles, eles non terían medo. ai la, A mina os teme a eles. Ai la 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 la, ai la la la, ai la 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 la, ai la la la. e vou facer un descanso, Ai la. porque non minto nos pés. Vou facer eu un descanso, Ai la. porque teño que beber. Ai la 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 la, ai la la la, ai la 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 la, ai la la la. Miña garganta sí que ten pouco contacto. Ai, Dios mío. Pero ti non descansas, ti sigue. Ah, eu sigo. Eu, se queredes, paramos un momento. Vale. mañana, sí. Vamos unha merenda. Ese que hai voluntarios, vouche dicir meu amigo, a ver si hai voluntarios que queiran cantar comigo. Que queiran cantar contigo, Sara, a min eso me asombra. Se se pon algún aquí, a ti vanche facer sombra. A min vanme facer sombra, e vouche cantar en do, pois hai que me fagan sombra que aquí vai moita calor. Que aquí vai moita calor, isto eu non cho repito, e desvanche facer sombra non van facer abanico. Ala. Vale, compadre. E non van facer abanico, é asunto complicado. Unha cousa é facer sombra, non ser aire acondicionado. Aire acondicionado, esto ninguén o diría. Se queres estar ao fresco baixa traballar a mina. Ah, vale. Baixo traballar a mina, e o asunto non me asombra. Eu para a mina non valgo que che teño claustrofobia. Ai, Dios.
E metes claustrofobia, iso non o vas parar, pero cada media hora podes salir a respirar. Podo sair respirar e contigo non me meto, cada media hora non podo e Antonio son 1000 metros. É verdade, son 1000 metros, a cousa un pouco peor, pero chama o encargado que te poñan ascensor. Que me poñan ascensor e a cousa se repite, falaches de ascensor e por ali xa se ríen. E por aí xa se ríen e ninguén o diría, entendo polas risas que ascensor non había. Había? Ah, mira. E coche, que chegar hasta abaixo. Ah, un coche? Sí. É que senón non dá para baixar. Depois tú imagínate que estou, bueno, que fui xa máis arriba, arreglando algo, e pasa algo abaixo. Se teño que baixar andando, vai, che, se teño que subir, Claro, o coche aquilo andaba para arriba e para baixo. Logo, Sara, non te queixes, eu cho pido por favor, a mina podes ir andando ou te baixas no Renault. Pero Antonio non entendes. E a cousa non é mala, que eu teño claustrofobia, teño medo a estar pechada. Tes medo a estar pechada... Eso xa mo repetía... Bueno, haberá outras cousas daqui, algo máis se traballaría. De que máis se traballaba por esta zona? Había a mina, pero que máis? A mina, había facendo comidas, había, bueno, unha chea de xente que traballaba incluso por fora, buscando máis sitios, os coches, os camións para baixar a Ponferrada, éramos ali uns 2000, de xente. Eu traballei en despois montaron que querían facer aquí a Rebel limpábano tamén aí, antes e despois baixaban para baixo, para levar ao tren. Pois había que había bastante movimiento, e despois había día para comer, e os que estaban de polo día, comían aí e estaban a tarde. E daquelas pasaban xa moitos peregrinos ou eso é de agora? Bueno, xa por aí non coincide, non é que estea moi lejos, está aí un pouco para arriba, pero non había nada ainda, nem moito menos, empezaron despois. Home, sempre pasaron algúns, Sí, pero daquela aí había moi pouco. claro. Agora sí, agora están subindo por aí todos os días, que eso, bueno, eu non sei se chega, se collen aí xa, O camiño de Santiago non é por aquí, Non, ven pola outra parte, pola parte... a Fava, a Lagua de Castilla e o Cerreiro. Ah, vale. sí, o propio é por aí tamén, despois ven moitos, porque van mellor, se ven traballando, Subí en bicicleta tamén por aquí tamén. pero Claro. o sitio propio É polo- é por aí. Vale. É que eu estivera aquí unha vez en verán e había moitos peregrinos. Moitísimos peregrinos. Aí ves, ainda van polo outro lado tamén, só Claro. cantando, pero por aquí tamén ven bastante, pasan ali por diante da miña casa, hai veces que están pasando unha hora, Madre mía. E unha cousa, antes falastes-nos das festas, que nas festas se brindaba e tal, tema música, como se facía? A xente levaba os instrumentos, ou que se tocaba? Sí, sempre había un grupo que tocaba gaita, tambor e bombo. Facían baile con él. Ah, eran sempre os mesmos, os que... Casi sempre, sí. Sí, de eso había moito, pero despois, bueno, foron facendo así algúas, pues, bueno, que les iban, cando os chamaban, o sitio, claro. Claro. E gaita Antes aí na parte da Caurela había uns músicos que eran todos instrumentos de metal e eran os que facían a festa case todo o rato.
chamaban os padernes. Os Os padernes. padernes. Sí, eran de Paderne. Claro, iba a preguntar, serían de Paderne logo. Claro. Pero aqueles antes iban a moitas festas. Claro. E gaita, bombo e tambor, pandeireta non levaban? No, antes pandereta no. Se levaban instrumentos de acordeón, guitarra e cousas de... Pero antes non era grabado como agora, era directo, non? Claro, sí. Que agora o que che poñen aí fai nos festas, pero as orquestas todas, eso é todo grabado. Sí, Dúos e todo eso non é como antes. claro. Aquilo era todo En directo. Sí. E había nos pueblos en curso, había quen se dedicaba a... xuntábanse 3 ou 4 compañeiros, e un tocaba nun pueblo que le chaman Romeo mismo, pois había un que tocaba a batería, e 2 irmáns tocaban a gaita, a acordeón, e facíamos festa por ali con eles. Claro. Sí, sí. E bailábades ou non bailábades Sí, nas sí. festas? Hombre, A Vidal está claro que lle gustaba bailar. o baile era o noso. E os da Fonsagrada tiñan fama, ou teñen fama de bailar moi ben. Ai, sí, ali agora hai unhas bailarinas. Sí. Hai clases de baile, hai de todo ali o que queiras facer. Sí. A min antes gustaba moito o baile, pero despois xa tuve problemas, tuve que operar unha cadera, antes non podía case andar, e opereime, e despois xa, hasta que me recuperei, e agora xa pasou unha ilusión toda. Bueno. Eso. Pero as festas de antes, chegaban as 6 da tarde, e estábamos traballando no campo, e deixábamos de traballar, Sí. e duxábamos, pero daquela non había os cuartos de baño como hai agora. Sí. Con as palancanas lavábamos, preparábamos, marchábamos para a festa, e facíanse as festas, bueno, con día, pero xa toda a tarde, Sí. despois iban a música a cenar, e hasta mañá. Pero agora vas a unha festa, Sí. é cando empeza. Seguramente ás 12 ou a 1 da mañá. Sí, tarde. Tarde. E antes divertíamos desde a tarde xa. Claro. Estábamos traballando todo o día no campo, Claro. segando, despois, cando era no tempo das mallegas, mallando. Mas xa vamos á festa e viñamos igual que senón. Quitábamos unha roupa, poñíamos outra e a traballar. Tiñades máis aguante vos Que os de agora, E seguro. despois deixábamos descansar un pouco a mediodía. Sí. Pero comíamos e deitábamos un pouco. Cando eran as mallas xa estaba a máquina, pum, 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 pum. Ala, venga. Volta outra vez. Pero día tras día, Claro. aguantábamos todo. Eres máis resistentes que os de Sí, sí. agora. Eso seguro. Eu creo que teño que meterme contigo outra vez, que foi o que lles fixo máis gracia. Pero direiche unha cousa, non me poñas ningún pero. Non che gustaba a mina, podes ir ao matadero. A traballar, Dios mío. A traballar. Podo ir ao matadero. Vouche dicir eu, Antonio, podo ir ao matadero e voute levar comigo, vou levar a este becerro. Un matadero xa non foi a cabo, estaba aí arriba. Ai. Xa non deron feito. Vai levar este becerro e xa non me entra o sono. Bueno, eu agradezo que non me chamou porco. E tiveches moita sorte, a verdade xa a fío. Tiveches aí sorte, Antonio, o matadero non se fixo. O matadero non se fixo,
non lle poño ningún pano, pero Alejandro estivo ali traballando 6 anos. Claro, eso non o entendí. Se o matadeiro non se fixo, como estivo vostede 6 anos ali? Porque o que levaba o matadero iban se cadera en Forbosa do Cobrel. Morreu e quedou abandonado todo. Xa estivo internado. Vale. O matadero estaba preparado, non lle faltaba máis nada que a maquinaria. Porque traballábamos aí 6 anos, hasta sin grúa, nin cousa ninguna, tiñamos que levantar as columnas a pulso, cunha cuerda. Madre mía. Para estar bonitas. Pois direiche unha cousa, que isto agora se sinte, podes construir ti algo que só é o aire libre. Levo andar do Consuelo. Levo andar do rei. Sí, é mi luz. Sí, tamén. Sí, vai ser así. Pero ya, Ya se vas caído, e vai. lo que me acostumbro. Bueno, vai tan modo. Eu son chedura de oído, mas contigo non me meto. A ver se escoitei ben e por aí vai Consuelo. E vais en o andador, e la tira para adiante, porque que esta xeración Sara tenche moito aguante. Sei que tenche moito aguante e comigo non te metas. Eles traballaban todo o día para despois ir ás festas. Para despois ir ás festas, dicir iso non é mentir. Eu traballo todo o día e logo boto a dormir. Logo botas a dormir. E a cousa como é que che é moi cansado iso de falar inglés. Iso de falar inglés e os alumnos resistir. Sara, é que a estas alturas a min cánsame vivir. Deixa. E agora fixache que se me esquecera a pregunta. Parecerache bonito. Non me parece bonito, Sara, pareceme mal. Veña, amiga, fai memoria, que me queres preguntar? Que che quero preguntar? E mira ti onde vives. Eu non che pregunto a ti, eu preguntolle a Iles. Pois pregúntalle a Iles, mentres eles aquí aguanten. Mellor que preguntarme a min, porque eles máis che saben. Eles máis che saben. E vou mirar o menú. Oxe comen carne o caldeiro. E que vas a comer tú? É que vou a comer eu... algo que non me repita, pero igual non vou a casa, pregunto a ver se me invitan. Preguntai se che invitan, é a cousa verdadeira. Eu por ti aquí non espero, hai que na Puebla de Feira. Las estrellas corren, no se apartan de la luna, tampoco se apartará mi boquita de la tuya. Claro. Eso quen lo cantabas? Eu, Pero A quen? A quen? a novia, A non. claro. Porque ali na Puebla tamén nos contaron que o de cantar era moito de... Pois pa ligar, pa mocear. Que era pa coñecer xente. Xa. Entón... Aquí tamén facíades coplas e tal para coñecer a xente? Sí, antes sí, pero xa, ahora xa, eu así me acorde, cando máis crecía era cando se mataba, cando un sitio era así pequeno, Vai te pegando. xa non, o outro xa non hai. E digo eu, Alejandro, ti con esa copla ligabas moito? Facíanse caso as mozas, coa copla esa ou non? Fai. Sí?
funcionaba. Pois, probarei eu, entón, a ver. Ibas a dicir, Antonio, igual eu que sí. Igual fame falta coplas para ligar. Que se repita, por si acaso. Alejandro, dime coplas, pidocho eu por favor, eu quero ser como a ti, ser un grande seductor. Al sol lo llaman Lorenzo y a la luna Catalina. Ay, qué caramba de todo. No me dejes. Al sol lo llaman Lorenzo y a la luna Catalina. Cuando Lorenzo se acuesta, Catalina se levanta. Pois sí, pois... Que me querías preguntar? Que non sei, que non me acorda. Es que ti, me olvideime. Quería facerme unha pregunta e non a tirao pa diante, non terá que preguntar, non serei interesante. Non eres interesante e agora non me mato. Antonio, deixaches fácil, iso tiña eu moi claro. Tiña era moi claro. E non sei que imos facer. Ah, xa me lembro, Sara, falábamos de comer. Ah, falábamos de comer, e o asunto xa é duplo. Eu teño que ir para Puebla, que teño que ir polo pulpo. A que vas comer o pulpo? Non fai falta que o repitas. Sara, ti eres grande amiga, eu sei que a mí me invitas. Ti sabes que a ti te invito, e vouche dicir que sí, pero para invitar o pulpo fala ti co teu padrín. Falo eu co meu padrín. Falo e non yo repito. Ese padrín meu non é que non me veo o bautizo. Eso é verdad. O meu padriño non veo o meu bautizo. Tengo claridad, que le voy a seguir los pasos a mi amante que se va. Tengo que apuntar todo esto. O meu padriño non veu. Eso faime moita saña, porque sei que el andaba traballando en Alemaña. Non lle foi o bautizo. Alejandro, repíteme a copla esa, que hoxe a ver se triunfo. Estrellina de lucero, dame de tu claridad, que le voy a seguir los pasos a mi amante que se va. Ala, xa le vas algo. Sí, sí, sí. Grazas a esto non vou a estar solteiro. Bueno. Claridad que llevou seguir os pasos a mi amante que se va. Pois che fago unha oferta, fago xa nesta ocasión, ti me invitas ao pulpo, eu che levo pimentón. E me levo pimentón, canta ti aí o que queiras, non traias ti pimentón que xa mo pon a pulpeira. Bueno, que cho pon xa a pulpeira e me deixas ti moi lelo, pois non levo pimentón, levo uns poucos cachelos. Veña, vale. Perfecto. Ocórreseme outro xogo. Vale, dime. Entón, como temos aí dous papéis, ti vaslle preguntar palabras a unha parte dali. Vale. E eu voulle preguntar palabras a unha parte de aquí. E despois cambiámolas. Vale, e ti fas rimas cas miñas e o E que fas? efectivamente. Perfecto. Ben, Que son lápices. teño bolis, se vale. Sí. Pois... Ese teu que xa levas escrito. Vale, Vale, entón, pues no. preciso que me digan palabras as que queiran. Pero eu non as quero escoitar. Pero Sara non as podes peitar. Bueno, tratamos e despois o cambio. O que queiras. Nomes de cousas, niños de sí. Palabras. Unha palabra. Nome de
xente. unha copla, se me pode dicir unha Por palabra. exemplo, ou de cousas, A que queira vostede. reloxo, como antes, bastón. Estela xa nos marchou para meternos con ela, que... Do que se lle ocurra. Se quere dicir coche, ou televisión, ou o que queira. O que queira. Nos despois cantamos con eso. Unhas cantigas. No, antes no. Bueno, Os cuentos, despois cambiamos. Festa. Unha cousa, doutra, Vale. esos antigos, esos saben moitos. Que vostede pode dicir unha palabra, que quera. Pois que a mí me gustaba moito antes a televisión. Antonio, escribe ben que che teño que entender a letra. A televisión. Festa, bailar, que máis? Cousas que lles gustasen, o que facían antes. Estaba algún día Memoria, entón. sabía que nunca había, pero que estaba año que todo. E que botan esas horas? Porque esas horas nunca vi na televisión. Nombre de que queres, un nombre de persona ou O que lle apetece que coloquemos en esta persona. Sí, Belita por acá. Belita. Belita por acá. Vale. Los días que non había cousas que me gustasen, pois, deitábame cedo a súa hora e as... Pero yo antes tuvo que... E hasta... Vou sí. Que máis? Pura, unha palabra. A palabra referente a que? O que usted queira. Pois que se vão a dicir. Vamos contar unha historia. Ailá. O asunto é verdadeiro. De como fun eu un día, Ailá. como fun ata o cebreiro. Ai la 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 la, ai la la la, ai la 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 la, ai la la la. E chegando ao cebreiro, Ailá. a cousa non tiña volta. Atopeime a Alejandro Ailá. e cantoume adiós paloma. Ai la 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 la, ai la la la, ai la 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 la, ai la la la. Había ali unha festa, Ailá. unha festa que se nota. Bailamos aí toda a noite, Ailá. bailamos muñeira e xota. Ai la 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 la, ai la la la, ai la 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 la, ai la la la. E no medio aí da festa, Ailá. o asunto era tolo. Atopeime ali con Juan, ai la, e botámonos uns contos. Ai la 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 la, ai la la la, ai la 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 la, ai la la la. E como a cousa era longa, Ailá. eu non lle boto, eu non teño o culpo. Fun collín ali o Jaime, Ailá. fomos os dous comer pulpo. Ai la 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 la, ai la la la, ai la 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 la, ai la la la. E foi tan grande a festa, Ailá. canto vos de corazón. Apareceu o galloso, Ailá. saímos na televisión. Ai la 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 la, ai la la la, ai la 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 la, ai la la la. E con isto xa remato, Ailá. e a cousa non me amola. Un saúdo para todos, Ailá. dende aquí a Barcelona. Ai la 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 la, ai la la la, ai la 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 la, ai la la De tanta xente e agora foiche quedando moreniña para sempre. Ala, Antonio, tócache, eu fixen todas as miñas palabras. Sara fixo todo seu. Ai la, A ver como saio desta. Hoxe aprendín unha cousa. ai la,
Aquí gusta moito a festa. Ai la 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 la, ai la la la, ai la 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 la, ai la la la. Traballaban todo o día, Ai lá, pero logo rematar dábanse unha lavada ai lá, e tiraban pra bailar. Ai la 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 la, ai la la la, ai la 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 la, ai la la la. Todo isto que vos canto, ai lá, ai ei vos parte da historia. Eu aprendino hoxe, ai lá, porque aquí hai boa memoria. Ai la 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 la, ai la la la, ai la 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 la, ai la la la. Pero aquí teño un nome ai lá, que a curiosidade invita. Apuntaronme aquí ai lá, a unha tal velita. Ai la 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 la, ai la la la, ai la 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 la, ai la la la. E quero eu dar as gracias ai lá, por toda a vosa paciencia. Hai xente moi fermosa ai lá, aquí nesta residencia. Ai la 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 la, ai la la la, ai la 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 la, ai la la la. E direi vos outra cousa, ai lá, que nesta copla se intenta tamén grazas ás traballadoras, ai lá, que a xente está moi contenta. ai la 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 la, ai la la la, ai la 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 la, ai la la la. Porque aquí todo o mundo Ai lá, está sempre genial. Hai bo xente de nivel, ai lá, que ata hai un concejal. Ai la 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 la, ai la la la, ai la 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 la, ai la la la. E falo un pouco baixiño, ai lá, porque a voz non me berra. Que maravilla estar hoxe ai lá, nesta grandiosa terra. Ai la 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 la, ai la la la, ai la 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 la, ai la la la. Se puidera ser brindeiro, ai lá, sería o de profesión, porque non traballaría, ai lá, só faría celebración. Ai la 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 la, ai la la la, ai la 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 la, ai la la la. Pois agora rematamos, ai lá, e con isto non me pauso. Se vos gustaron as coplas, Ai la. podedes dar un aplauso. Moitas grazas. Nos moi contentos, aprendimos moitísimo. Moitas grazas por atendernos e por aguantarnos. Gracias a vosotros. Moitas grazas. Nós tamén. Aquí teñen un agasallo para vos. Ves, isto tampouco che fan rin. Un para cada un, mira, leva un de eso. Moitas grazas. Dígalle o que é. Isto é un cante, me parece, que gravamos nosotros. Ai, sí. Cando éramos pequenos, cando vamos no monte. Ai, por moitas grazas. Gracias a vosotros por facernos pasar este rato tan bonito. Vos tamén nos fixestes pasar un rato. Tendes unhas historias que son de contar, Somos maiores, estamos Aquí aquí. aprendemos muchas cosas, muchas cosas. Pois moitísimas grazas. Tenemos muchas cosas bonitas feitas. Un recopilatorio de cantos. Chulísimo. Pues muchas gracias a vosotros.
Ñama, a veces, pasado de marzo. Perfecto. Pois volveremos. Cando que iráis invitados, xa os ouvis. Poden escoller un marcapáxinas. Que son cantidades distintas todos, pero hai cada un que trabaja un usuario distinto. Poden escoller. A ver, un recuerdo. A ver, esto Pois que... mira, hai algunhas recomendas, Sí, A mí tocoume de Vidal. Tocoume de Vidal. Debajo de tu ventana hice un nido y yo como buen cazador a tu ventana me tiro. Gracias a vos. O sea, Pois estaba en castelano, que es cantado en castelano. sí. Qué chulo. Bueno, ese era solo. Se podes dar tamén a ti, si queren. Ai, eu vi unha cadena. Xa nos deron unha marcada unha. Aí, Xa vamos. está, Xa xa nos deron, sí, sí, espectacular. Sí. Esos se foron feitos do ano pasado por o aniversario. A tu me llaman.